A vixente crise do capitalismo acentúase ao estourar a burbulla financeira das denominadas hipotecas lixo. Para sair dela, a resposta das clases dominantes, dos poderosos, pasa por unha aínda maior concentración e centralización do capital, co obxecto de facer máis ricos os ricos, empobrecendo as clases populares e profundizar nas desigualdades territoriais. Si nos últimos anos o sistema financiero foi orientado nunha dirección do negocio global e especulativo de forma predominante, cos cambios que se están dando na actualidade, vai reforzarse aínda moito máis ese perfil, de tal forma que, en xeneral, as entidades financieras se desligan do territorio, pero tamén se desligan aínda máis do tecido empresarial e productivo, non? As caixas de aforro son entidades financieras de carácter público. Male ofreceren servizos similares á banca privada, carecen de accionistas que se embolsen dividendos, destinando os seus beneficios a reservas que garantan a solvencia da propia entidade, e o que é máis importante, revertíndoos directamente na sociedade e a través da súa obra social. Cando se fala de obra social, moita xente pensa pois nas exposicións que se fan, pensa nas axudas que as obras sociais daban a máis de 4.000 asociacións de todo tipo en Galiza, pero hai máis, non? Un 30% da obra social podemos decir que iba destinada a asistencial, é dicir, aqueles que máis o necesitan nesta sociedade e que están sendo víctimas por parte dos recortes en materia dos orzamentos públicos, non? E que van a ser doblemente castigados. En chave de país, as caixas constituíron durante todos estes anos un dos principais instrumentos financeiros da nosa economía. E todo, male arrastrar significativas deficiencias, quer de carácter democrático, quer na xestión, que pola acción dos seus directivos nos últimos tempos desvirtuaron na práctica o seu carácter público e relaxaron o compromiso territorial utilizando o aforro galego para financiar, por exemplo, a especulación urbanística. Esta situación foi denunciada de xeito reiterado pola CIGA, apostando por unha nova lei galega de caixas que frease o proceso de desdemocratización, desgaleguización e privatización crecente das mesmas en beneficio únicamente de varios clans familiares que tiñan de feito o control das caixas, como ven de demostrar o escándalo das indemnizacións a exdirectivos. En decembro de 2009, cando hai unha nova lei de caixas, o que se pacta é un proceso de democratización, foi unha lei a iniciativa do BNG na que a CIGA apostou forte e fixemos achegas aquela proposta do BNG e apoiamos aquela proposta, e o que se pretendía era democratizar e quitar de en medio estas persoas que ahora todo o mundo se escandaliza porque estaban aí e que cobraron indemnizacións multimillonarias, non? Pero certo é que, así como na lei de caixas de aforros do decembro de 2009 se contempla esa democratización, finalmente hai un acordo entre Partido Popular e PSOE que foron socios en todo este proceso, eles sí que son socios en todo o proceso de privatización das caixas de aforros, e hai no mes de setembro de 2010 hai unha disposición transitoria á lei de caixas que deixa sin aplicación a democratización, que permite que sigan de forma transitoria, decían daquelas, durante 3 anos mandando os mesmos que estaban, e daquelas augas veñen estes lodos, non? Eu creo que ás veces temos que volver os valores primeiros e as verdades primeiras. Para que existe un sistema financeiro? O sistema financeiro ten unha finalidade, non é que o señor Pego, o señor Galloso enchan o peto, non? O sistema financeiro ten a finalidade de unir un determinado país, un determinado sistema económico, unir o que é o aforro co que o investimento. Esa é a función que debe exercer, canalizar eses recursos cara a economía productiva, cara as familias. Estamos vendo que despois de meter miles de millóns de euros públicos na banca, o crédito segue sen fluir, o investimento segue sen realizarse, o compromiso con Galiza desapareceu. Por tanto, se non o fai o sector financeiro privado, terá que facelo un sector financeiro público. O Fondo de Reestructuración Bancaria Ordenada foi utilizado para socializar as perdas da grande banca privada, inxectándolle sinxentes cantidades de recursos públicos, sen apenas control nin garantías.
Mais o FROB sirve tamén como instrumento para forzar a centralización da riqueza mediante fusións forzosas e para entregar o aforro á especulación financeira bancarizando as caixas. Este proceso lévase por diante unha das principais competencias exclusivas recollidas no Estatuto de Autonomía, no seu artigo 30, que a partir de agora deixa de ter realmente contido e sustancia ninguna, non? Entón, nese sentido, redúcese aínda máis a autonomía política e económica do Estatuto e quedamos realmente, digamos, con un Estatuto que sinceramente, cabe decir que queda reducida a súa mínima expresión no que se refire ás competencias económicas. Non? No noso país, a privatización e deslocalización do aforro galego pretenderase inicialmente promovendo a absorción de Caixa Nova e Caixa Galicia por outras entidades financeiras de ámbito español. O nacionalismo galego no eido político e no sindical actuou de xeito comprometido para garantir o mantemento das nosas caixas, optando por unha fusión interna entre ambas. Caixa de Aforros, Pública Galega. Caixa de Aforros, Pública Galega. En primeiro lugar, as fusións viñan dadas por unha intención a nivel estatal de concentrar as caixas para privatizalas. Dende logo, se hubiera ido Caixa Nova a un SIP e Caixa Galicia a outro, xa estarían privatizadas, xa non estaríamos neste debate, porque os centros de decisión xa estarían en Madrid e estarían convertidas en bancos desde fai meses, e en todo caso é achacable a dúas cuestións: por unha parte a unha mala xestión por parte dos xestores, que é evidente, e por outra parte a unha laxa supervisión e control por parte do Banco de España e da propia Xunta de Galiza, non? O que hai que preguntarse é se en vez de estar un ano enteiro discutindo sobre a fusión, a nova entidade hubiera nacido moito antes, nun momento e nun escenario económico distinto, e se realmente se hubiera levado adiante unha democratización real dos órganos de goberno e hubiéramos cambiado esas cúpulas directivas que se demostraron que eran claramente inoperativas, seguramente estaríamos falando dunha situación distinta. Por lo tanto, o problema non foi a fusión, sino foi a mala xestión e que continuasen os mesmos coa mesma deriva, non? A reforma da Lorca supón unha deliberada ofensiva contra das caixas galegas para impor a súa privatización mediante a bancarización, tal e como demostrou o feito de que se exixan maiores garantías de solvencia ás caixas que á banca privada, cando é precisamente esta última a máis exposta en operacións especulativas de alto risco. A conversión en banco en estas circunstancias vai a ter, lóxicamente, repercusións laborais. Eu sempre recordo que Nova Caixa Galicia tiña presencia en 80 concellos do rural galegos, nos que só está presente a Caixa e na que non hai bancos. Esas oficinas están destinadas a desaparecer, simplemente os bancos buscan estritamente a rendibilidade, e en ese sentido é certo que unha oficina do rural é menos rendible que unha oficina nunha gran cidade, pero estábamos dando un servicio a unha parte importante da población e favoreciendo a inserción financiera desa población do rural, non? Por tanto, sí que vai a ter maiores consecuencias das iniciais, vai a haber un proceso, incluso onde non se desbota, que este es un primeiro paso e asistamos a unha maior concentración do sector financiero e que incluso pues, NCG Banco termine fusionado con mercado absorbido por outra entidade maior, co cal entraríamos nun novo proceso de reestructuración, e iso xa está por riba da mesa, non? Eu diría que hai diferentes dimensións nesta perda, non? Por un lado, que se perde entidades financieras propias que pasan a depender de capital foráneo e de fondos foráneos, e por outro lado que se perde un tipo particular de entidade financiera como eran as caixas de aforro, que tiñan unha función e unha lóxica, en principio polo menos, diferente á da banca convencional. A bancarización de Nova Caixa Galicia é unha peza máis nun deliberado proceso de desmantelamento do xa limitado sistema financeiro galego. Hai que sumar tamén a absorción de importantes entidades bancarias galegas, como o Banco Pastor. Bueno, a alternativa ten que pasar necesariamente por cambiar o marco legal. Temos un marco legal que condena a Caixa Galega, inda que agora teña unha participación pública estatal do 93% a través do FROB, a que isto seña unha especie de nova rumasa, é dicir, unha participación pública para logo privatizala
o mellor postor, non? Entón, nos queremos que se cambie o marco legal para dúas cousas. Nun primeiro momento, para que eses dereitos inherentes á participación do FROB sellan exercidos xa pola Xunta de Galiza. Hai que dicer que neste momento os representantes do FROB son persoas que veñen da banca privada, dos tres, dous deles veñen do BBVA, co cal xa nos está indicando por onde queren ir. E, en segundo lugar, modificar o marco legal para que a Xunta poda ter unha participación mayoritaria na nova Caixa. Iso require, por exemplo, que a presenza do FROB non estea dirixida únicamente a esa privatización. Iso require que haxa, desde logo, unha protección legal do que é a figura das Caixas e do modelo das Caixas como entidade de crédito con vinculación cun territorio, neste caso con Galiza, e cun compromiso real, non só como di Feijóo no preámbulo dos estatutos, non? Co desenvolvemento do país, pero claro, no marco deses decretos leis que foron aprobando PP e PSOE, imposible, por tanto temos que promover ese cambio. Nunha crisis como actual, nun escenario de crisis como actual de emerxencia social, o que vamos a vivir é o contrario. É dicir, esa xente que necesitaba máis atención e cando se incrementa ou a marginalidade en moitos sectores da poboación debido á crise e ao paro, vemos que aquelas entidades que podían contribuir á inserción social desta xente e axudar esta xente en instrumentos difíciles, pois están condenadas a desaparecer precisamente por unha decisión dos mesmos que provocan a crise. Non? Eu creo que vamos nunha dirección tremendamente negativa para o futuro e a recuperación da actividade económica. As empresas e as familias van ter moito máis difícil o acceso ao crédito e, polo tanto, vamos a estar moito máis sometidos ao que é a dinámica das burbullas especulativas aínda do que estuvemos no pasado. Non? Aquí un diñeiro que remataba na sociedade vai a rematar no peto das grandes fortunas galegas que non o necesitan e vai a rematar nos petos dos fondos de inversión norteamericanos que son os que se van a facer co control da entidade. Non? Forzando a recentralización e bancarización das caixas, privannos dun instrumento con importantes potencialidades para avanzar cara a unha economía autocentrada, unha economía de noso. Imposibilitan a nosa soberanía económica e financeira para seguir a privarnos de soberanía política.